El ciclismo regresa a las carreteras de la provincia y lo hace con una prueba que ya es referente a nivel autonómico y nacional. Se trata de la Ribeira Sacra Cycling Road, una marcha cicloturista que el domingo alcanzará su quinta edición y que reunirá a más de 200 deportistas llegados desde todo el territorio nacional, aunque especialmente de País Vasco, Asturias, Madrid y, por supuesto, Galicia. É para nós un orgullo ser o punto de partida desta viaxe por unha das zonas máis especiais de Galicia. Creemos firmemente que o deporte é unha das mellores formas de dar a coñecer o noso territorio. Non hai mellor escenario para iso que as nosas estradas que atravesan os nosos viñedos, montes, canóns e povos cheos de vía e de historia. Es una marcha cicloturista de carácter no competitivo que recorrerá la Ribeira Sacra. Mentres hai a viticultura heroica en estes momentos e a xente está vendimiando, nós estamos presentando unha proba. Estamos presentando unha proba que é froito da colaboración, da cooperación interinstitucional. Neste caso, entre a Diputación de Ourense a través do INORDE e a Axencia de Turismo de Galicia da Xunta de Galicia. Colaboración, cooperación en esta proba e en outras máis que ao final fan, e eu repito, que os obxectivos sean máis eficientes e se consigan, ademais dunha maneira máis satisfactoria. Los recorridos que ofrece la organización son dos. El Gran Fondo, 120 kilómetros, con un desnivel acumulado de 2.800 metros, y el Medio Fondo, con un itinerario de 75 kilómetros y 1.600 metros de desnivel. La principal novedad este año en el recorrido es el regreso al Alto do Coitelo. Este ano pues, volvemos un pouco ao Alto do Coitelo, que é un pouco esa última subida que é cronometrada e que bueno, a xente lle gusta, debe ser pola dureza, porque realmente é super dura, xa ten pasado aí a grandes voltas como Gran Camiño estes últimos anos. E despois, como decía Rosendo, pues, teremos dous recorridos moi duros, tanto un como outro, porque realmente un acumula máis de 1.700 metros de desnivel e outro máis de 2.700, que para 120 kilómetros pues, é moitísimo metro de desnivel. Aí, bueno, simplemente só hai que ver o que non hai un metro llano, porque realmente temos os perfiles aquí detrás continuamente sube e baixa. O Alto de Meda tamén é super duro, que, bueno, unha vez pase por Xunqueira Espadañedo do Polo Mosteiro, tamén ten rampas de máis do 20%, entonces, bueno, a xente que outros anos veu xa nos dice que é super dura, que, bueno, das marchas que máis duras que hai ahora mismo en España. El plazo de inscripción para la prueba finaliza mañana miércoles, día 17.